Sí, ahí sí que legal. Ay, en 10 minutos, bueno. E aí o meu plano? Ai, aqui, seis. Ai, não posso pra lá. Vou para trás. Cámbiate para aquí. Sí, ahí lo estuve. Hola. Ay. Venga, no te falta el bebé. Bueno, el bebé, ay. Bueno, no sé. Bueno, no sé si me oyes. No funciona megafonía. Dale. Bueno, antes de comenzar, quiero deciros que, bueno, les falou co PP, pero, bueno, que consideraron que era oportuno engadir algúns cambios que
ao meu entender, non resultaban demasiado sustanciais, pero que sí podían desviar parte da responsabilidade hacia outras institucións que non son as que teñen precisamente as competencias actuais da sanidade en Galicia. Consideramos que esta é unha declaración proposta pola Plataforma pola Defensa da Sanidade, non polo Goberno do Concello, e que, polo tanto, debemos respetar ao máximo o seu sentido original. Neste caso, o Grupo de Goberno Municipal, composto por Nos Pobra, BNG, PSOE e VIPS, comparten e se adhiren á proposta, facendo, pois, esta declaración conxunta que non institucional. Neste caso, é unha declaración conxunta dos grupos municipais, como decía, de Nos Pobra, BNG, PSOE e VIPS en defensa da sanidade pública. O Goberno Municipal da Pobra do Caramiñal quere expresar públicamente o seu firme compromiso ca defensa dunha sanidade pública, universal, gratuita e de calidade, como un dereito fundamental de toda a cidadanía e un dos piares esenciais do noso estado de benestar. A saúde constitúe un dereito humano básico que debe ser garantido en condicións de igualdad para todas as persoas, con independencia da súa idade, condición económica ou lugar de residencia. Neste sentido, a atención primaria representa a principal porta de entrada ao sistema sanitario. É un servizo esencial para garantir unha atención próxima, accesible e eficaz á veciñanza. Nos últimos anos, a cidadanía da Pobra do Caramiñal ven manifestando unha crecente preocupación pola situación do seu centro de saúde, derivada da insuficiencia de profesionais sanitarios, das dificultades para obter citas nun prazo razoable e da perda de servizos que históricamente se prestaban no noso municipio. Esta realidade está a provocar unha maior presión asistencial sobre os profesionais existentes e importantes dificultades para os usuarios e usuarias do sistema sanitario público. Especial preocupación suscita a falta de cobertura estable das prazas médicas correspondentes á poboación da Pobra do Caramiñal, así como a ausencia dun servizo de atención continuada en horario de tarde, circunstancia que obriga a numerosos veciños e veciñas a desplazarse a outros municipios para recibir a atención sanitaria urxente, contribuindo, ademais, á saturación doutros dispositivos asistenciais da comarca. O Grupo Municipal considera, o Goberno Municipal considera necesario que as administracións competentes adopten as medidas precisas para garantir unha atención sanitaria acorde cas necesidades da nosa poboación, reforzando os recursos humanos e materiais do noso sistema público de saúde. Por todo isto, este Goberno Municipal manifesta, primeiro, a súa defensa dunha atención primaria forte, próxima e dotada dos recursos necesarios para prestar unha atención de calidade á cidadanía. Segundo, a necesidade de que o Centro de Saúde da Pobra do Caramiñal conte co personal sanitario que lle corresponde en función da súa poboación, mediante unha dotación suficiente e estable que permita ofrecer unha atención adecuada e en condicións de calidade. Terceiro, a conveniencia de reforzar os servizos de atención continuada e urxencias que dan cobertura á veciñanza da Pobra do Caramiñal, co obxectivo de evitar desplazamentos innecesarios e contribuir a unha mellor atención sanitaria na comarca. Cuarto, a súa solicitude á Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia para que valore e atenda estas necesidades
ca máxima celeridade posible en beneficio da saúde e do benestar da cidadanía. Finalmente, o Goberno Municipal da Pobra do Caramiñal quere reafirmar o seu compromiso ca defensa dunha sanidade pública de calidade, próxima á cidadanía e dotada dos recursos necesarios para responder ás necesidades presentes e futuras da nosa veciñanza. Asimesmo, recoñece e valora o compromiso do 28 de suño en defensa da sanidade pública como expresión lexítima da participación cidadá na defensa dun servicio esencial para o conxunto da sociedade. Porque defender a sanidade pública é defender a igualdade, o benestar e a dignidade da cidadanía. A Pobra do Caramiñal, 26 de suño de 2016, Municipal nos Pobra, Grupo Municipal PSOE e Grupo Municipal PIX. Vamos a proceder ahora a firma. Bueno, pois nada, nós vamos tamén a contribuir, vamos a poñer unha pancarta aquí no balcón do Concello, que está xa encargada, ao longo da mañán non la traerán. A pancarta por suposto, por a defensa da sanidade pública, especificase, pois, se lle pide, pois, dotación de máis médicos, paquen horario continuado, non a demora nas citas médicas, e sanidade pública, dereito de todas e de todos. E nada máis, moitas grazas e perfecto. Muy bien. Bueno, lo conseguí. Ahora sí. Bien.